Ribeira vende incorporar un vehículo moderno e totalmente equipado para a policía local. Entre as peculiaridades deste coche intelixente atópase o feito de contar cun total de 4 potentes cámaras que permitirán controlar as matrículas dos coches a tempo real, o que facilitará as tarefas dos axentes e axilizará tamén a tramitación das multas. E permite controlar o que son os vehículos aparcados en calquera das situacións, o sea, en batería, en línea ou en oblicuo, o sea, en diagonal inverso, ¿sí? Permítelles posicionar os coches tanto no que son as zonas azules de 90 minutos, como a de 15, como a de 10, ¿sí? ou aquelas de nova creación que se queiran. O seu equipo estáse adaptando todos os días ás necesidades que ten o Concello de Ribeira. Non, aparte, leva un kit para transporte de detenidos, donde incorpora unhas cámaras de grabación de imágenes, incorpora tamén outras 2 cámaras de grabación de imágenes para infraccións de tráfico dianteira e traseira, sí, que están funcionando continuamente. O alcalde Manuel Ruiz destacou as novas prestacións do vehículo, incorporado mediante a modalidade de renting, que entre outras cuestións permitirá rebaixar as actuais tarefas aos efectivos da policía local. O traballo que este vehículo pode facer, pois o viñan facendo entre 4 e 6 personas, e pensemos que ademais ten moitas máis utilidades das que un poda pensar que é o control da zona azul, non? O alcalde tamén informou que o corpo da policía local verase incrementado en breves datas, coa incorporación de 4 novos axentes, o que, segundo el, permitirá poder mellorar o servizo que se presta na actualidade.